O meu contacto coa cultura galega ven de dúas fontes fundamentalmente. Unha fonte que é a fonte vital da miña propia experiencia, do medio onde eu procedo, criei-me en Muros, que é unha vila pequena, un porto de mar, en que o galego está moi presente, moito máis estaba aínda na miña infancia. O galego, a lingua, pero tamén a cultura popular, a cultura mariñeira moi especialmente, pero realmente onde eu me reencontrei de verdade a cultura galega foi en Santiago, en Compostela, cando eu vin estudar, non tanto no bacharelato, ou quizáis os finais dos anos do bacharelato, e sobre todo cando un pouco máis mozo, xa 15, 16, 17 anos logo na universidade, en que me atopei con xente de distintas partes de Galicia, e me atopei sobre todo cunha daquela, pois estou falando a partir do ano 74, 75, un resurdir, un pular moi forte das reivindicacións lingüísticas, culturais e políticas. Eu realmente, o meu reencontro co galego foi un reencontro que ten moito de vital, de experiencial, de volver ás orixes, de recuperar e revalorizar esa cultura da que eu estivera empapado na miña infancia, pero con un motor, con unha inspiración claramente de compromiso político, realmente naqueles anos da transición e primeira democracia, en que a universidade era un fervedoiro de militancia, de iniciativas políticas e tamén de movilización cultural. Eu sempre me sinto moi apegado a estas orixes, non exactamente porque eu manteña 100% a visión das cousas que tiñamos daquela, que era moi inxenua, moi radical, excesivamente radical, creo, en determinados aspectos, pero sino que a inspiración xeral de ese revitalizar as raíces populares da cultura galega, que como digo, me sentía moi próximo, de que estaba moi embebido, con unha lectura pois, xa máis culta, con unha lectura proxectada para o futuro, decir, con un bo coñecemento do pasado. Eu fixen a carreira de Filoloxía Galega, son das primeiras promocións, fui un alumno de grandes profesores, o propio Carballo Calero, foi os últimos anos que deu clase deu a min, tamén tive un bo contacto coa cultura portuguesa neses anos, que viñan moitos escritores portugueses á facultade, pero ese repensar, digamos, as nosas raíces con unha lectura ilustrada, con unha lectura culta e con unha proxección cara ao futuro, isto a mí non me abandonou desde eses anos primeiros da miña formación, e foi o que guiou en boa parte todo o que sería posteriormente o compromiso lingüístico, cultural e político.